Imos aprender a xogar a taco, gato, cabra, queso, pizza. Dentro da caixa temos un mazo con 64 cartas. Cada carta ten unha ilustración e as ilustracións coinciden coas palabras que temos para a secuencia de xogo. Se somos 4 xogadores ou menos, repartiremos 12 cartas para cada xogador. No caso de ser 5 ou máis, repartirase todo o mazo equitativamente entre os xogadores. Para xogar, debemos recordar a secuencia que temos escrita nas cartas: taco, gato, cabra, queso, pizza. O xogador inicial levantará a súa carta e dirá taco. O seguinte, sendo o máis rápido posible, gato, cabra, queso, pizza. Unha vez que dicimos as 5 palabras, volvemos a comenzar. Taco, gato, cabra. E unha vez que nos coincide a palabra que estamos dicindo coa carta, debemos todos os xogadores colocar a nosa man enriba do mazo. Trátase de colocala o máis rápido posible. O último xogador que coloca a man enriba do mazo ten que leválas todas e colocalas debaixo. Nese momento empezaremos unha nova rolda. O xogador que levou as cartas comezará taco, gato e así constantemente. Se alguén pon a man no momento que non corresponde, tamén deberá levar o mazo de cartas, ou se tarda moito en colocar a carta, porque trátase dun xogo moi dinámico. Unha vez que un xogador remata todas as cartas, inda non acabou coa partida. Deberá seguir xogando ata que poida colocar a man na secuencia de palabras. Nese momento, se non é o último en colocar a man, ganará a partida. No mazo de cartas temos 3 cartas especiais: a marmota, o narval e o gorila. Son cartas que implican facer unha serie de movimentos durante o xogo. Se queremos facer partidas rápidas, recomendamos retirar estas cartas e xogar solo con o mazo base.